Neste caso, pois ten xa como protagonista a estas vacas que víamos ao principio, que son efectivamente unha auténtica rareza procedente do norte de Escocia, de feito de aí o seu nome, non? Highland, en inglés. Parecen peluches, verdade? Efectivamente. Caracterízase a simple vista pola súa pelaxe longa e densa. Este dobre manto de pelo protéxeas do frío e permítelles, polo tanto, vivir en climas moi fríos. Descríbenas como tan tolerantes ao frío como aos renos. Ten tamén uns cornos prominentes, longos e curvos, tanto os machos como as femias. Uns cornos que, a máis de darlles pois apariencia imponente, tamén lles axudan a defenderse na natureza, malia que son de carácter bastante tranquilo, estas Highland. O seu tamaño é mediano, tirando a pequeno. Os machos andan entre os 600-800 kilos, mentres que as femias andan entre os 400-500 kilos. Son vacas de uso cárnico, principalmente. Teñen unha carne magra e saborosa e tamén de baixo contido en colesterol. E como curiosidade, dicir que teñen unha esperanza de vida relativamente longa, se o comparamos con outras razas, xa que poden chegar a vivir ata os 20 anos. Non sabemos se será cousa do frío que as conserva tanto tempo. O seu pelo longo non é a única peculiaridade que teñen, son tan chuchables que poderían ser auténticas mascotas. Ben o sabe unha familia de Mondoñedo, que hoxe está Fátima con ela, non é así, compañeira? As súas vacas Highland son todo un atractivo turístico, non? Vaya se non son atractivo turístico, sádelas vendo, preciosas estas vacas, únicas, porque aquí en Galicia non son habituais, estamos aquí con Iñaki, co seu fillo Mael e ca súa muller Joli, aquí ven xente para xente a ver as vosas vacas, Highland. Sí, bueno, ahora non tanto, pero en pleno confinamento sí, porque, bueno, non podíamos salir, nada máis cambiar entre concellos e teñen feito cola. Era unha cousa diferente, non? Home, vaya se non son diferentes, de onde veñen estas vacas, Iñaki? Son originarias de Escocia. E ti trouxéchelas de onde? A ver, algunha veu do País Vasco, bueno, moitas delas de Francia e unha de Cantabria. Como se che deu, como se vos deu a vos, a ver que me poño aquí no medio dos dous, como se vos deu por traer vacas Highland, que aquí non son habituais en Galicia? Bueno, queríamos ter unha vaca, e, bueno, tampouco, bueno, por ter algo diferente. A ver, aquí o normal é a rubia gallega, o asturiana, o, bueno, as cachenas, que tamén están de moda e todo eso, pero, bueno, queríamos algo diferente, por ter, non por explotar o animal. Claro, porque vos non as comedes. Non. Nós témolas por hobby, como quen ten o can e o gato, e bueno, criámolas porque temos o toro con elas, e bueno, e despois, bueno, vamos tendo as crías, e ao cabo de que as máis as van deixando, logo as van destetando, pois vámolas vendendo. Mael, que quere tamén falarnos. Que nos contas, Mael? Ti estás encantado con estas vacas, non? Estes xatos. Gustanche moito? Sí. Sí. Ademais vemos que levas na man, ou? Sí, ten aquí o xatiño, enseñalles o toro. A ver o touro como é. Mira. Mira, tenas en realidade e tamén hai aquí en bonecos. Sí, sí. Bueno, está claro que... Vente pa aquí, Joli, así se pregunto a ti. Son vacas diferentes que, polo que vemos, teñen máis pelo normalmente, agora estánlle caendo, non? Funcionan así? Como Sí, funciona como un can. Perden o pelo e despois no inverno volvelles a salir. Vale, isto, entendemos que como veñen da lado norte da arriba de Escocia, pois teñen o que ter, non? Aquí non fai tanto frío. Non fai tanto frío, non. Pero, bueno, sí que bota un pelo de inverno como un can. Como un can, non? É que son tan pequenas, eu digo, Iñaki, son tan pequenas que vexo algún xato que parece mesmo un can, non? Sí, a ver, por exemplo, esta xata que temos aquí ao lado ten 13 meses. 13 meses, 13 meses agora. Esa é máis unha roja que está lá abaixo. E, bueno, temos agora 4 recién nacidos, pero, bueno, o máis vello debe ter xa sobre mes e medio. Son animales de crecimiento moi lento, pero, bueno, que, por exemplo, que a carne, pois está moi cotizada, logo dícese que é unha das mellores carnes, logo o tema da grasa infiltrada e todo eso, pero, bueno. Bueno, pois eu xa atopei sitio de recreo, vou me quedar aquí con vos, con Joli, aquí con Iñaki, con Mael, e vou ver, o mellor non ven detrás deses pelos, ou verán, non? No, ven. Por se me cotan. Veña, aquí quedamos, compañeiros, que fermosa imaxe, Graciñas.
Pois, sen dúbida, a verdade é que seguro que moitos de vostedes, eu dende logo nunca vira vacas así. Claro, é curioso porque de pequenas son moi pequenas, pero logo vai a cornos, non? Cando medran. É que parece que solamente lle medran os cornos, porque claro, de altura non collen moita, pero a min o neno víase feliz, co cal non deben atacar, non deben ser agresivas. Eu entendo perfectamente que en pandemia, que estábamos todos mortos do asco, a xente fixera cola para ir a ver estas vacas, porque ten que ser, que é como unha granxa de mascotiña. E logo que maravilloso, non, Pepo, que esa xente para todo, non? Porque este home, a ver, xa deixou claro que non se sacrifican, é dicir, que é como un coleccionista deste tipo de vacas, hai un mercado, véndense tamén. Efectivamente, pois dixo como que ten cans ou ten gatos, eu imagino que se lle pasara como pasa cos gatos que che suben polo teclado do ordenador, ao mellor coas vacas había un destrozo irreparable, pero o que estou pensando que hoxe non vou facer en fiada. Por qué? Porque, mira, xa empezamos cun burro, o sea, a fiada hoxe son eu, un burro. É o co tempo que botei a Mondoñedo cando facíamos terra de Miranda, e agora vexo unha vaca grande co pelo largo como a min, hoxe debía estar así, peiteado para adiante, e son eu o protagonista, casi, do programa, carai. De verdad. En serio, Bueno, e outra cousa maravillosa, claro, que tamén é de sentido común que contaban aí, claro, din que non son animais de estar nunha cuadra, queren frío. A ver, é que veñen donde veñen, é dicir, son para estar aí ao aire libre. De feito, nos estamos todos contentos porque subiron as temperaturas e deixou de chover, todos menos elas, que estarán desexando que volven baixar as temperaturas. Ao final, claro, é unha vaca de Escocia que adáptase ao noso terreo polo frío, pero sí é certo que no verán, supoño que cando suben as temperaturas en Mondoñedo, ademais, eu que son de Lugo, Mondoñedo, a temperatura no verán aínda sube bastante, terán que refrixeralas un pouco, porque o verán de Escocia non é tan cálido que, por como certo, nun anaquiño conectaremos aí con Meteo Galicia, porque din que vai mudar o tempo completamente, e a ver que nos comentan. Elba, gustouche esta vaca Highland? Pois a verdade é que si non sei se como mascota, non sei se como mascota, pero gustoume moito, e teño aquí unha curiosidade, porque, por exemplo, Frida Kahlo tiña como mascota, porque agora a xente ten unhas cousas extrañísimas de mascotas, pois ela tiña un cervo. Un cervo. Un cervo que, ademais, chamáballe Granizo, Sarabia, e inspirouse nel para facer un cadro que era el venado herido, o venado ferido, que tamén se identificaba porque tiña o rostro dela, e saía o venado cunhas frechas e tal. Cada un ten a mascota que lle Non, é unha maravilla. Aquí entendo que igual en breve empezan a cobrar entrada para ir a velas, porque de feito di que reciben cada vez máis visita, así que, bueno, pois outro xeito de sacarlles rendemento. Por certo, 11:57 minutos, falamos